Pois todo disposto aquí no Para Todo Atrápame para pechar o programa o grande. Hoxe, o noso campeón particular, Manuel, que está aí no quinto chanzo, quere levar o bote. Veremos se o leva ou se non, pero vos tamén tedes oportunidade de vir participar e de levar cartiños no Atrápame. Para iso só tedes que marcar aí un número que ides ver en pantalla, 618-388-087. Mandade unha mensaxe, poñemos un día, gañades cartos e celebrámoslo aquí en Amor e Compaña, como queremos facer hoxe con Manuel, o noso repartidor de Santiago. Aí vamos. Hai unha cifra fermosa, Sí, xa me apetece, sí. Xa te apetece? É máis que che vai apetecer cando vexas a túa beira. Hoxe xogamos por 12.900 euros. Aí están os cartiños que pode ir con Manuel para Santiago. Podes te fiar que chegan os cartos, porque el Manuel está mirando, a ver se chegan, a ver se quedan. No, están, 12.900. Non falta un euro. Eso sí, se os queres levar, xa sabes, hai que acertar 5 preguntas sobre 5 categorías diferentes que hoxe son televisión, Indiana Jones, barco, Israel e celtas. 60 segundos por diante, 12.900 euros se acertas as 5. Se non, 100 euros por cada acerto. Ok. Preparado, Manuel? Preparado. Pois veña, moitísima sorte. E tempo, televisión, personaxe de ficción do programa 1, 2, 3 que ia vestido como un enterrador. Paso. Non é correcto. Indiana Jones, en Indiana Jones e a última cruzada, que obxecto buscan o protagonista e seu pai? O cáliz da alianza, Non é correcto. Bueno. Barco que transportou os chamados peregrinos dende Inglaterra ata o que agora son os Estados Unidos en 1620. O Mayflower. É correcto. Israel, movemento político anterior á creación do Estado de Israel en 1948 que pretendía establecer e consolidar un Estado xudeu en Palestina. Sionismo. Paramos o tempo. Dúas preguntas que non damos no cravo. Unha que sí, e imos ver se este sionismo é correcto. O que asegura que che quedan 27 segundos. Ainda non sabemos cal é a pregunta da categoría celtas, pero sí que tes que buscar un personaxe de ficción do mítico programa de televisión española 1, 2, 3, que ia vestido como un enterrador, e quedounos tamén ese Indiana Jones, esa película na que Indy e máis seu pai están buscando un obxeto. Indiana Jones é a última cruzada, é a película que obxeto buscan. Vale. Dalle unha voltiña, temos 27 segundos e fai uso deles porque dan para moito, vale? Ben atento, Manuel, que continuamos. E tempo, é correcto. Celtas, que criatura mítica celta garda caldeiros de ouro? Paso. Non é correcto. Televisión, personaxe de ficción do programa 1, 2, 3 que ia vestido como un enterrador. Bueno, paso. Non é correcto. Indiana Jones. En Indiana Jones e a última cruzada, que obxecto buscan o protagonista e seu pai? Cáliz da alianza. Non. Non é correcto. Celtas, que criatura mítica celta garda caldeiros de ouro? Duende. Non é correcto. E ata aquí o minuto de Manuel. Ben xogado, amigo. Ben que te esforzaches. Deume rabia de Indiana Jones, porque andabas aí, tiros ao pau. Creo que confundías Arca da Alianza co Santo Grial, Sí. que era precisamente Era Santo Grial. o que buscábamos. Ese Santo Graal que o que buscaba tamén Indiana Jones e máis seu pai. Quedábanos de televisión Don Cicuta, que é ese mítico personaxe do 1, 2, 3, e logo tamén o Leprechaun, que é esa criatura mítica celta que andaba aí entre ouro, Vale. rodeado de caldeiros de ouro. Iso sí, eses dous acertos teñen premio, así que 200 euros que van para o noso repartidor favorito, para Manuel de Santiago. E o que é máis importante, que o bote segue a medrar. Mañá xogaremos por 13.100 euros. Aquí agardamos por vos. Vémonos. Ata festa!